detrás da máis grande estafa xamais contada. Como vulgares matóns interpretando unha escena de Reservoir Dogs, na que en vez de coñecerse por cores, se coñecen por países. Reservoir Dogs conta a historia dos atracadores que cometen un roubo no que algo sae mal e os que poden foxen para irse a reunir a un almacén abandonado onde se botan as culpas do desastre uns aos outros. Bueno, pois Eurozone é unha farsa sobre a crise que está asolando a Eurozona e tamén sobre a fin da idea de Europa tal como entendemos ata agora. A nivel argumental o que podemos decir é que establece un diálogo coa película de Tarantino Reservoir Dogs. Aquela era unha película que contaba como un grupo de gángsters facía un plan para roubar as xoias e nos establecemos un paralelismo entre esa película, entre os gángsters e os roubos co que está pasando agora mesmo en Europa. É dicir, en vez de gángsters, os protagonistas da nosa obra somos líderes europeos, pois Sarkozy, Berlusconi, Rajoy, Zapatero, David Cameron e todos os demais, sin esquecer tampouco o Banco Central Europeo, o Fondo Monetario Internacional e todo ese outro tipo de institucións que acompañan, digamos, os gobernos, e o que plantexamos é, desde ese diálogo coa peli, como estes líderes europeos están cometendo un atraco do que son víctimas os cidadáns europeas, o sistema de benestar e a democracia que existía en Europa, e o que propoñemos é que a mellor isto non lles sae ben, é dicir, que é un atraco que a mellor a eles mesmos lles sae mal.